O igual que sucedía en el resto de ciudades en las vilas de toda Galicia, a hoy toda tarde estaba convocada a concentración de repulsa o asesinato de Samuel. Pero a cidade, que últimamente parece aletargada, despertou e a súa reacción foi emocionante, tanto que a concentración inicial en Bispo Cesario converteuse nunha multitudinaria manifestación que encheu as rúas. Sen mensaxes de vinganza ou rencor, pero con firmeza, o que o colectivo LGTBIQ pedía é que a cidadanía tome parte na loita polos seus dereitos, que non deixe pasar a violencia, que non mire cara a outro lado, porque as súas vidas dependen diso. O compromiso firme de loitar contra o odio LGTBIfóbico, para que isto non volte a acontecer nunca máis. Os discursos de odio e violencia non poden ter cabida na nosa sociedade. Os crimes de odio non ocorren no Baleiro, senón nun contexto social que os permite fomenta. Este contexto ten responsables políticos. Con esa chamada ao compromiso, Ourense pedía xustiza para Samuel.